O mercado das industrias culturais argentinas, coñecido como MICA, que se está a celebrar estes días en Bos Aires, conta cunha importante delegación de empresas galegas. Proxectos culturais que buscan, a través deste encontro, atopar novas sinerxias e oportunidades. Axentes culturais de todo o mundo danse cita estes días no MICA, un encontro entre produtores e empresarios do sector que agardan medrar grazas a este espacio de intercambio e coñecemento. Entre eles, 10 firmas galegas. Espero sair de aquí con acordos xa fechados para futuras colaboracións e comercializacións dos nosos produtos aquí e dos produtos argentinos en España en xeral, non só en Galicia. Logo de participar no MICA Atlántico, celebrado en Santiago no 2013, son moitos os que retoman o contacto cara a que fora a capital cultural de Galicia co obxectivo de expandirse. Estamos agora cerrando acordos cas distribuidoras, cas artes gráficas, porque se trata de constituir unha filial de Galaxia en Argentina e producir aquí para a sociedade argentina. Os organizadores do MICA 2015 gabaron as potencialidades do sector galego cun lugar privilexiado nesta cita grazas ás axudas do Agadic, que pretende facilitar o acceso das empresas da comunidade cara a un mercado que consideran natural para as empresas galegas por lingua e por afinidade. Están previstas 30.000 rondas de negocio nesta edición do MICA, unha programación que se complementará con charlas, coloquios e espectáculos que darán boa mostra das potencialidades do sector.